Nada máis e nada menos que 215 medallas en 33 competicións. Estes son os datos dos que pode presumir o Club Su Sport de Taekwondo, que ven de pechar unha tempada brillante. Nuestro club creo que ha sido uno de los clubes de Galicia que más medallas ha conseguido. Hemos conseguido 215 medallas este año. Me parece increíble, ¿vale? Hemos conseguido 151 medallas en campeonatos internacionales. Campeones gallegos hemos tenido 33 campeones gallegos, ¿vale? En distintas categorías, lógicamente, ¿vale? Tenemos aquí, por ejemplo, algún deportista que quedó campeón gallego en 2 categorías y en 3 categorías diferentes, ¿vale? Hemos conseguido, de las 215 medallas, hemos conseguido 63 medallas de oro. Estas cifras avalan o gran traballo do clube e dos seus deportistas. Esta mesma semana o Ministerio de Educación e Deporte outorgaba a Alma Pérez o recoñecemento de deportista de alto rendemento, recoñecemento que ven de renovar tamén Alba Camaño, bicampeoa de España e premio á mellor competidora galega. O alcalde de Boiro quixo felicitar os deportistas non só polo seu éxito, senón tamén pola súa dedicación, compaxinando deporte e estudos con gran sacrificio. O currículum é espectacular, impresionante, envidiable, e eu non conozco os rankings evidentemente do taekwondo, pero son resultados que non sei se poden igualar ou non, pero sí como mínimo de estar á altura evidentemente de Galicia, dos competidores de Galicia, dos mellores de España e tamén polo que vemos internacionalmente. Así mesmo volveu ratificar o compromiso do seu goberno co deporte base a través do apoio material e económico aos clubs e a organización de eventos deportivos de primeiro nivel.